teño unha pregunta que un pouco interpela a todos, é a estrategia para a reindustrialización de Santiago. Da man da Asociación dos Empresarios do Polígono do Tambre se nos pediu que fixésemos de mediadores, de impulsores institucionais, conxuntamente coa Cámara de Comercio, co IGUS, coa Xunta, para poder poñer sobre a mesa de maneira clara unha diagnose do que acontece en Santiago, de cales serían as mellores vías para conectar o talento en I+D, que surde da universidade, ti ben sabes do que falo en este sentido, da cantidad de xente nova con talento que ten que abandonar o noso país durante as últimas décadas e que non residencia proxectos interesantes na nosa cidade e moitas veces nin siquiera na nosa contorna. Comentar que o cruce este novo que fixeste des en Montero Ríos con General Pardiñas, con preferencia peatonal, que me parece super peligroso. Recordo perfectamente durante a obra que moitas veces se nos chegou a plantear por parte de veciños, ahora que vemos a rúa así, por que non toda a rúa Montero Ríos Peonil? Bueno, cando falamos de calmado de tráfico, entendemos que o importante é as persoas que podan circular. Eu entendo que a veces un sal utiliza o coche para un residente aquí e quere ir con prisa, pero o desexable que neste barrio os coches vayan a velocidade lenta e que a prioridade sean as persoas.